questions. Tranquilo, que se Eu creo que existe por parte dos medios españolistas pro poder un ocultamento da desproporción da petición fiscal. Por outra banda, neste proceso non en todos nos que nos vemos implicados, pero si neste proceso de militantes encausados en defensa da lingua, si que nos estamos vendo arropados por organizacións independentistas e do nacionalismo institucional. Defender a lingua non é delito. Hoxe estamos diante de un auténtico xuízo político, un xuízo político contra 12 galegos e galegas que defenden a súa lingua, que aman a súa lingua e que foron a manifestarse en defensa do galego e para denunciar unha manifestación do odio, unha manifestación do odio que se encheu con manifestantes vindos de fora de Galiza, con manifestantes militantes de Falange Española, de UPyD, etcétera, etcétera. Por lo tanto, estamos diante de un auténtico suizo político. No cabe la prensa tampoco. Tenía a mi hermana ahí dentro. Lo siento, no dejan. No dejan. Es un suizo público. Es un público. Estamos aquí para mostrar a nosa solidaridade coas compañeras e os compañeiros que injustamente son asustizados, que se les pide unhas sancións económicas e incluso de cárcere moi elevadas por defender a nosa lingua. Estamos aquí tamén contra os españolistas, contra Galicia Bilingüe, toda esta xente que queren colonizar ou recuperar a colonización anterior. Estamos aquí a Galiza, que aínda nos mantemos en pé. O bilingüismo, españolismo, o bilingüismo. No momento que ten un claro matiz político e, por tanto, o xulgamento pois se move dentro desas coordenadas, é evidente que vai haber unha tentativa de criminalizar aqueles que defendíamos de maneira clara, non? E tamén sin ningún tipo de complexos o noso idioma. Non podemos saber exactamente cual van ser os resultados, mas nos esperemos que vayan ser absolvidas as 12 persoas que hoxe teñen que presentarse diante do xulgado. Atitude dos manifestantes, atitude dos belixerantes manifestantes de Galicia Bilingüe está registrada, está nos seus vídeos, habería que falar dos berros de Mátalos, de Almar como en Chile, está é o perfil do manifestante que estivo aquel 8 de febreiro manifestándose por un suposto bilingüismo. Evidente que vai a continuar a vaga de españolización, sobre todo porque o parlamentiño eleito o domingo o número de deputados e deputadas que funcionan en chave exclusivamente galega reduciuse de forma exponencial. Entón, por tanto, nun parlamentiño donde a imensa maioría están baixo a dirección de forzas españolas, pois o seu proxecto nacional é o que van a intentar impor. Entón, iso é evidente. Nada, moitas gracias por todos os apoios que se están dando de solidaridade nestas datas, asociacións, organizacións políticas, organizacións sindicais, colectivos de organización lingüística e cidadanía galega en xeral. Moitas gracias. O seu...